Moi boas e benvidos a todos a En Branco e en Botella, un novo programa de entrevistas que hoxe conta con Oriol Cervera, que é o director do Centro de Formación Rural Ponteboa. Oriol, benvido ante todo. Moitas grazas. Encantado de Boas tardes ou boas días a todas e a todos. Moitas Pois grazas. encantado de terche. O outro día leía nun medio de información dos máis importantes de Galicia, que titulaba así, máis ou menos o titular, vamos a resumilo, poñía máis informáticos e menos agricultores. Non, e viña a dicir que a hostelería e o resto da actividade do sector servicios eran os que máis traballo generaban, que eran o motor da economía, non? Pero que cada vez máis no top 5 de xenerador de empleo, pois xa estaban as formacións tecnolóxicas, tiñan que ver con novas tecnoloxías, non? E os sectores que máis perdían eran os que se dedicaban a actividades agrícolas ou ganaderas e metían tamén o motor. Supoño que será por isto da transición dos coches eléctricos ou eso. Pero, bueno, nos vamos ao noso, as actividades agrícolas e ganaderas, non? Oriol, ti ves que ti ves como vexo eu que as cousas se están poñendo mal neste tema, non? Porque comer é unha necesidade primaria e básica. Comer temos que comer todos. Entonces non se pode prescindir desta actividade. Ti, ademais das causas clásicas que se apuntan por aí, que crees que influye a maiores no descenso do sector? Bueno, a ver, eu penso probablemente non hai unha única causa, non? Ten que haber moitas cousas, moitos factores que entremezclándose, pues chegan a esta conclusión. Pero é verdade que, así como de entrada, se uno non está neste sector, non se le fai atractivo. Eso é unha situación, non? Porque, a ver, a población está nas cidades en Galicia, non? A situación en Galicia, a población está nas cidades. Entón, isto de ir ao campo, traballar como se dice, non? De sol a sol, pois non se fai atractivo para a mocidade de hoxe, non? Pero é verdade que hai moito descoñecemento desto, porque xa non é o mesmo, non? O traballo no sector primario como se fai hoxe a como era pois fai 10 anos, 20 anos, non? Cambiou moitísimo, non? Entón, por iso hai moito descoñecemento, non? E tamén é verdade que hai un sector moi tradicional de familiar, non? Que vai pasando de pais a fillos, bueno, vai transmitiéndose. Entón, costa moito entrar en ese sector, así como non costa en outros sectores, pois eu que sei, non? Pois o que dices, no sanitario, no mundo sanitario, no mundo artístico, pois non costa tanto, se tú non estás en ele, pero entrar no sector agroforestal, sector primario, non é o que máis chama a atención a la mocidade, non? Pero, bueno, xa repito, perdona, hai moito descoñecemento. Despois vou contarte algunhas anécdotas que fallan, que iluminen un poquinho estas cousas. Perfecto, perfecto. Vamos con outra cousa que, ademais, me apuntaba o outro día, que entrevistei a Verónica Marcos, que me imagino que a conocerás, que é a presidenta de FADEMUR Galicia, non? E dicía, unha das cousas que dicía ela era que, que hai 3 centros de formación rural en Galicia, non? O Ponteboa, que está en Coristanco, na Coruña, o Piñeiral, que está en Arzúa, na Coruña, e o das Neves, en Pontevedra, non? Sí. Ela se queixaba ela, de que non había ningún, nin en Lugo, nin en Ourense. E apuntaba que eran as provincias quizás que máis tiñan que ver co sector, non? Ti como ves o tema este? Bueno, a ver,
é verdade que Lugo ten unha moi forte carga no ámbito, por exemplo, lácteo, non? En el ovino. Correcto. O que Ourense pois, ten unha forte carga no ámbito pois, máis agrícola, non? Pois de cultivo de, bueno, pois de aí hai outras cousas, non? Pero é verdade que toda Galicia non? Ten unha rede importante pois, agroforestal, non? Del sector primario en todos lados. Entón, eh, non podemos ter centros en todos lados, porque non hai demanda efectivamente para tantos. Entón, bueno, pois, que facemos? O que podemos facer? Bueno, pois nós, por exemplo, aquí en Fonteboa, facilitamos aos alumnos, as alumnas que queren estudar este ámbito, facilitamosles residencia para que podan vir. É máis doado trasladar un alumno ou unha alumna pois desde, non sei, entre Cruces ou de Lugo a Coristanco que levar unha nova escola a Lugo, por exemplo, non? Entón, gracias a Deus, pois as comunicacións xa melloran moito, todos, bueno, a maioría dos nosos pois veñen en coches ou teñen maneiras de desplazarse, non? Entón, pois penso que hombre, estaría moi ben ter outros centros en outros sitios, pero bueno, pues necesitamos que haya más demanda de, pues eso, de mocidade que quiera estudar estas materias. Entón, nos encantados de facelo, pero costaríamos moito ahora, non? O sea, vos tendes alumnos de todas as partes de Galicia Sí. e o que non haya escuelas, como apuntaba Verónica, pois non é unha causa que non haya escuelas, digo, en Lugo ou en Ourense, non é unha causa que teña que ver directamente co descenso da actividade ou que haya menos actividade ou que haya No. menos mozos que se dediquen a ela, non? No, porque además, por exemplo, a Consellería ten tamén escolas por diferentes sitios de Galicia, o sea, tamén poden estudar pues, en esos centros, pero tamén costalles de chear, non? Sí, eu sei que a Consellería fai continuamente, todas as semanas, por toda Galicia, como te dixes, está facendo cursos de todo, non? No centro vos impartides, por así decirlo, toda a materia ou toda a formación necesaria que ten que ter unha persona que se queira dedicar pois á actividade agroganadera, por así dicilo. Sí, nos levamos casi 50 anos impartiendo esta formación pues, agrogandeira e cualquier rapaz ou rapaza pode estudar pues, grados medios e grados superiores aquí no ámbito ¿no? Non só en gandeira ou en agrario, sino tamén todo o sector primario, porque nos, por exemplo, tamén impartimos formación no ámbito paisaxismo, medio rural, actividades, actividades forestais, o sea que tocamos todo o ámbito do sector primario, menos a pesca, que non temos coñecementos, pero todo o demais o impartimos aquí. Sí, era o que dicía eu, o sea, que unha persona que vaya aí pode aprender calquera cousa que teña que ver, por así dicilo, co campo, co monte, ca ganadería, con todo, con ca apicultura e con todo, non? Impartides Exacto. materias de todo tipo, e salen formados. Exacto, sí. Unha curiosidade, Oriol, os alumnos que van á escola, por así dicilo, a maioría dos alumnos que son fillos de, como dicíamos antes, porque a gandería, a agricultura, eso é unha tradición familiar, a maioría dos alumnos son fillos así de xente pois do sector, ou hai xente nova que se quere incorporar a esta actividade, a este sector. Eu diríache que máis ou menos o 60% veñen do sector. E despois hai, pois eso, o resto que é xente nova que queren introducirse neste sector. Por qué? Porque gustalles, por exemplo, o medio natural, gustalles pois, os animais, gustalles, bueno, pois, diferentes ámbitos deste sector e queren, pois eso, coñecer, estudar e formarse nese ámbito, non?
Tamén é verdade, pois a pandemia pois, facilitou moito que a xente valore o rural, de importancia. Entón, bueno, pois isto todo suma, non? E máis neste ámbito, calquera cousa que sume é moi ben recibida. O sea, falábamos de máis ou menos un 60-40, non? O sea, Máis ou menos, sí, máis máis ou ou menos. menos. Por exemplo, en grados medios hai máis porcentaxe de xente que veñe do sector que en grados superiores. En grados superiores ábrese moito la man, ¿no? Porque xa tes unha formación de nivel superior e tes, pues eso, como máis, como, bueno, podes desenrolar outra serie de traballos, ¿no? En estos sectores, que é moito máis gratificante tamén, quizáis non tan esclavos, ¿no? Como a formación cando uno está para facer un grado medio, ¿no? É verdade que a formación en xeral é moi boa para as persoas, non? É a mellor inversión que pode unha persoa facer, non? Para o seu futuro, formarse. Entón, bueno, pues cuanto máis teñas, máis portas tes abertas, non? Para no futuro, e máis teclas tes a tocar. Eso está claro, en calquera actividade a formación é a clave no futuro, non? Como podíamos facer, porque hai un descenso continuo de, sí, por exemplo, de granxas que se deixan dedicar, de xente que se deixa dedicar a, a, a o agro, pois o monte, a todo, non? Porque estamos falando de que van un 60%, entonces ao mellor estamos perdendo un 40% desa xente, non? É bo que un 40 se incorpore, que ao mellor desos 40 pois non chegan a, a desarrollar a actividade, non? Ti que crees que se debería facer para que esa xente do rural se siga apuntando ao rural para que non haya o descenso e que máis xente que hai xente incluso de Madrid que ven, que ves ás veces nos periódicos, non? Que están montando cousas así no rural. Ti que crees que hai que facer? Que se Mira, debería eu facer? penso que é moi importante facer unha labor de divulgación. Por qué? Porque a xente pensa que o mundo agrogandeiro é moi esclavo, non? E tes que traballar, de cada semana tes que traballar 7 días. Claro. Entón, claro, con unos horarios, non sei se estás, por exemplo, en unha granxa de leite, de vaca de leite, pois claro, que se me levanto ás 6 da mañá e me vou a dormir ás 10 da noite, pois claro, ti vendes eso e non é atractivo, non? E esa é quizás a mentalidade que temos hoxe, non? Na cidade, que é pois eso, pensan que estos traballos que non son atractivos. Pero eso non é lo que pasa. Isto pasaba, non sei, hai 20 anos ou 10 anos, pero hoxe en día moitas granxas, están buscando persoal. Por qué? Porque valoran ese tempo de ocio, ese tempo libre para estar pues, con la familia, para estar con amigos, para facer outras actividades, ¿no? Entón, prefieren ter máis xente traballando e poder distribuir as tarefas e ter máis tempo. Entón, hoxe xa teñen vacacións os gandeiros, ten vacacións os agricultores, tes que un poquito simplemente, pues bueno, organizarte un poquinho, ¿no? E tener... Entón, se te está tecnificando moitísimo tamén o traballo. Entonces, por exemplo, pues os robots de muxido pues xa están moi implantados, ou máquinas pues de repartir o pienso, maquinaria que reparte o pienso aos animais, ou, bueno, pues a labor pues, que fai un tractor hoxe en día, unos tractores que teñen unhas capacidades tremendas, pues, bueno, pues, o sea, isto facilita moito que con menos tempo podas facer máis traballo. Eso va por un lado, pero despois tamén é verdade que claro, normal en Galicia es que pues, as explotacións sean pequenas, dun tamaño pequeno, ¿no? Entón, claro, se tú tes un tamaño pequeno, non podes ter máis xente, non podes tener máis maquinaria, non podes ter unha serie de medios técnicos, non chegas. Entón,
hemos de conseguir que as nosas explotacións sean un poquinho máis grandes, porque as economías de escala van a abrirte portas a outros ámbitos, no? Que ahora non podes acceder. Bueno, eso facilita moito o traballo, ¿no? Pero, bueno, pues aí está, ¿no? Iba a contarche antes, decía, che, Sí, pues sí, este, dime, dime. teño un amigo que tamén, ¿no? Ten unha granxa con moitas cabezas con vaca de leite. E no verán marchou de vacacións a Austria cola familia, ¿no? Levou a muller, os nenos, entonces, un día chamou a casa, a la granxa, ao seu pai, e dille, oye, mira, vete a mirar tal vaca que non está ben. E dixo o pai, como que non está ben? Pero ti non marchastes a Austria? Sí, sí, estoy aquí, pero las controlo todas por el móvil. Claro. Entonces, desde el móvil levaba un control das súas 700 cabezas. Entonces, efectivamente, o pai baixou a cadra, foi a buscar esa vaca e efectivamente estaba mal. Entonces, esto lo que nos di es que podes facer vacacións, que es cuestión de, bueno, pues introducir esa tecnoloxía y tener unos tamaños un poquillo más grandes para poder acceder a esas tecnologías y a esos medios y así beneficiarte tú pues, de un tiempo libre, de un tiempo de lecer, de un descanso, ¿no? Otras actividades. Entonces, pues ahí yo creo que esa es la clave, ¿no? Por un lado, meter un poquito más de esa tecnología, meter personal y estar formado, ¿no? Para dominar esas tecnologías, ¿no? Nos, por exemplo, aos nosos alumnos damoslle formación en drones, pilotaxe de drones, por qué? Porque ti, pois, moitas veces desde a casa podes mandar un dron a un campo e ver como vai o millo. Si medra uniformes, si os cores da planta pois, está en condicións ou te está indicando pois, que falta auga ou que hai algún bicho que se ha metido e que está matando a planta. Entón, xa non tes que ir hasta lá recorrer pues unha superficie de terreno plantado, o podes ver desde a casa, ¿no? Entonces, bueno, pues estas cosas es lo que hay que ir facendo, ¿no? E Ujú. claro, tú cuando le falas a un rapaz de, oye, que tens que levar un tractor enorme, que vas a manejar unos drones, que desde el móvil, bueno, esto ya le desperta o seu interese, ¿no? Sí, sí, sí. O sea que, por así decilo, eu sempre digo que os galegos somos todos do rural. Mm. Eu, por exemplo, meus pais non, porque se foron para a Ribeira, por exemplo, eu me vim para estudiar a Santiago, estudiei a carreira e xa me quedei aquí, pero meus abuelos, pois, teñan fincas, tiñan montes, tiñan tal. O que pasa é que era todo, como distí, en plan, por así decilo, a maioría era para autoconsumo, casi moi pouco Sí, vendía para fora, non? por o tamaño. Exactamente, o sea, Galicia é minifundista, non? Está claro. Sí, Entonces, a solución ao mellor está no que dis ti. Ás veces falan ao mellor de que descenden ao mellor número de granxas ou tal, pero tamén é porque ao mellor cada vez, dis ti, cada vez hai máis granxas con un maior número de reses ou que as concentracións parcelarias pois ti podes producir moito máis millo, moito máis claro. tal, e todo iso posibilita eso que xa o sector pois que cree postos de traballo e que non sea tan esclavo, por así dicilo, para se Exacto. dedica á actividade, non? Mm. Sí, sí, o sea, man de obra necesita o sector. O que pasa es que non se encontra bueno, e xa pagan pues, bueno, ya pagan unos buenos salarios, ¿no? Pero costa encontrar xente que quiera, pues eso, pues é verdade, Dedicarse. levantarse pues ás 6 da mañá para ir a Muxir, para poñer, bueno, pues costa un poquito, ¿no? Pero tamén ten o seu lado, ¿no? Despois tens o teu tempo libre, ¿no? O sea, que Sí, sí. podes combinar as cousas. Pero é verdade, non hai man de obra, non hai, non hai. Todas, E ás todas, veces non hai relevo xeracional nas explotacións. Os fillos non queren seguir e os pais que dicen, bueno, pois que facemos con isto? Pois se non quere ninguén, temos que pechar, non? É unha pena, que está haya que claro. pechar. Está claro. O sea, ao mellor aí é onde había, ao mellor aí é onde debía entrar a Xunta
para que non se perda a explotación ao millor como a concentración parcelaria, non? Claro, claro, concentración, un Concentrala con banco. outra granxa ou eu que sei. Sí, bancos de terras, bancos de cabezas, o sea que, bueno, pues cosas destas hai que ir facendo, ¿no? Tamén é verdade que, por exemplo, hombre, o sector, no, o ámbito rural hoxe descubre novas formas de vida, ¿no? Bueno, e iso tamén temos que coñecer e que temos que valorarlo, ¿no? Por exemplo, nós impartimos un ciclo formativo que es de guías de natureza e de tempo libre. Entón, bueno, pois que es para a xente do mundo rural unha vía bonísima de traballo, porque é verdade que, por exemplo, Galicia, o turismo en Galicia está medrando que, vamos, un montón, non? Moitísimo, non? E fíxate estes días que foi a feria de Fitur, o que se vendía en Fitur de Galicia? Pois o turismo, non? O sea, Costa da Morte, Ribeira Sacra, bueno, pues, hombre, por suposto, Camino de Santiago, moitas cosas, pero Sí. moitísimo é o rural galego, porque ten un potencial tremendo. Bueno, pues, non fai falta marchar do ámbito rural, é máis, xente da cidade vai vir a traballar no rural nestas novas actividades que hai que ofertar, ¿no? E que, non sei, por exemplo, pues Cataluña ten unha rede increíble de oferta en tempo de lecer que es espectacular, ¿no? E, bueno, de feito, son dos sitios máis visitados a xente cando quere practicar estas cousas, ¿no? Bueno, pues Galicia, o potencial que temos aquí é tremendo, ¿no? Temos que desenrolarnos moito, ¿no? E formar máis a la xente, unirnos, vendelo, etc., ¿no? E mostrar o potencial que ten isto, ¿no? Está claro, non? Eu creo que, así como fai anos houve unha tendencia de migración, non? Do rural Mm. hacia a cidade, eu creo que agora a xente, tanto a xente como incluso os gobernos pois rexionais, ou español, ou incluso da Unión Europea, se está dando conta de que hai que incentivar e fomentar que certa xente pois se poda, a que queira, incentivala que volva ao rural. Por aí van un pouco tamén as cousas, non? Sí, sí, pero temos que dar medios no rural. O sea, o rural non ten que ser un sitio aburrido, non ten que ser un sitio solitario, non ten que ser un sitio, pues non sé, ¿no? Como desocupado, ¿no? Deshabitado, desatendido, non. O sea, o rural ten que ter moitos servizos, ¿no? Entonces, cando a xente vai vir a vivir no rural, ¿no? E vai, pues eso, darse conta de que o medio de vida bueno, non sei, no? Penso eu, por lo menos, no? É moito mellor, no? Porque moito máis barato as cousas, pues non ten ni color, no? Poder vivir, pues no rural ti podes vivir na casa con o teu terreno, podes, non sei, facer moitas cosas que na cidade é imposible, e además costa 10 veces máis que aquí, no? Bueno, pues, e ademais como as comunicacións están mellorando moito, pues uno pode vivir no rural e acercarse a unha cidade relativamente cerca en pouco tempo, ¿no? Entón, bueno, Exactamente, exactamente. si quieres ir a un restaurante un día a cear, pues te desplazas e non hai problema, ¿no? Podes ir perfectamente, exactamente. Bueno, pois estou completamente de acordo contigo que o rural é vida e sin o rural non hai vida. Non hai vida. Eso é así. Pois, Oriol, moitas gracias por estar en branco, en botella, e deixar as cousas un pouco máis claras. Foi un placer terche, gracias. A xente, pois, vémonos en outro programa. Moi ben, gracias a vos por esta tasca que estáis a facer tan bonita e tan loable, ¿no? Como hai que difundir o medio rural. Moitas grazas. Temos que defender o noso, senón Sí. senón Outros non non o chega van a nada. facer. Exactamente. Pois a vosa disposición, para o que queirades. De acordo. Hasta logo, Oriol. Moitas grazas. Un Adeus. placer.